Máis dun cento de persoas volveron saír á rúa este sábado na Pobra en contra da suba do 0,25% das pensións por parte do goberno central, o considerala ridícula. Como é xa costume, pois leva desenvolvéndose dende hai varios meses, a movilización partiu do centro sociocomunitario, para percorrer posteriormente diversas rúas da vila, para rematar na praza do Cantón da Leña, onde tiveron lugar diversas intervencións. Nesta ocasión, a protesta tamén tomou parte a voceira da Coordinadora Estatal en Defensa do Sistema Público de Pensións, Victoria Portas, quen apoiou esta reivindicación, para ela totalmente xusta. Hoxe estamos na Pobra xustamente para apoiar o que é o pobo da Pobra nas súas reivindicacións e as reivindicacións que temos no movimento galego en defensa das pensións e as mesmas que temos a nivel da Coordinadora Estatal. O que buscamos en sí é que o propio goberno inste e se poña a traballar e non faga parches, en este caso, porque o acordo do PNV e do PP o temos como gañado, como unha pequeniña batalla gañada, pero non gañada a guerra, e temos moitísimas máis reivindicacións. O sistema público de pensións se ten que modificar na súa complexidade completa. Precisamos inmemorablemente unha reforma laboral, precisamos inmemorablemente unha reforma fiscal que non queren facer, obviamente, porque iso dañaría, tocaría o que é o capitalismo que eles defenden. Nós seguiremos defendendo esa reforma integral do propio sistema, porque non solamente é un problema de IPC actual, sino que temos un problema de cara a futuro para novas xeracións, para que se poidan xubilar cunha pensión digna, suficiente e que o sistema ademais sexa sostible.